Perdoa a todos aqueles que en vez de observarte só miraban. Como unha flor murcha que sofre cada día, perdendo un pétalo e outro ata quedarse completamente espida. Porque detrás de cada golpe, de cada marca, hai unha coraza, dura por fora, frágil por dentro. É que pouco nos escoitan, é que pouco se preocupan, porque cada día é máis que unha. Aparentamos ser fortes, aínda que ás veces as nosas debilidades saen á luz ao carón dos nosos sufrimentos. Xuntas podemos facer que o contador marque cero, pero sempre recordando que para que unhas sexamos libres, outras antes perderon a vida. Fagamos que non o fixesen en balde. Porque estas mulleres son mulleres inmarcesibles.